Falta, Quique. Ben, moi boas tardes a todas as persoas que nos seguen desde, iba a decir desde os cinco continentes, ao mellor un pouco exagerado, non é tanto. Benvidos, digo, a esta quinta sesión do simposio estándar, norma e variación, procesos, problemas e perspectivas. Ben, como sabedes, nas sesións anteriores tivemos a oportunidade de escoitar e de debater cos relatores, pois na primeira sesión sobre aspectos máis ben carácter teórico, metodolóxico, epistemolóxico. Nunha segunda sesión, a segunda sesión estivo centrada fundamentalmente na estandarización do euskera e do catalán. Na terceira sesión, colocou o foco sobre o portugués. Na cuarta, a cuarta dedicouse fundamentalmente ao portugués do Brasil, e nesta quinta imos tratar sobre o proceso de estandarización do galego contemporáneo. Para iso contamos coa participación de Gabriel Rey Doval, da Universidade de Wisconsin-Milwaukee, que titulou o seu relatorio, a súa presentación, Purismo lingüístico e estandarización sobre o papel das academias e institutos lingüísticos, e con Enrique Monteagudo, da Universidade de Santiago de Compostela, que preparou unha presentación sobre a estandarización do galego, vellos debates e novos horizontes. Gabriel e Enrique son dúas figuras ben coñecidas, cunha dilatada traxectoria ás súas costas nos territorios da sociolingüística, da estandarización do galego. Non vou presentar aquí un currículum detallado de cada un deles, creo que é innecesario, simplemente citarei, por razón da afinidade co tema que hoxe nos ocupa, algunhas referencias ou algúns datos, non? Gabriel Rey Doval é doutor pola Universidade de Santiago, cunha tese sobre a lingua galega nos espazos urbanos, unha visión desde a macrosociolingüística, e entre a súa abondosa produción podemos destacar algúns títulos que creo que poden ser relevantes para o obxecto que nos ocupa, non? A lingua galega na cidade no século XX, unha aproximación sociolingüística. Un dato que non mencionaba, Gabriel formou parte do equipo de traballo que elaborou o mapa sociolingüístico de Galicia dentro do Seminario de Sociolingüística da Real Academia Galega. Outros traballos seus son o volume editado con Enrique Monteagudo e Eva Guggenberger, Contacto de linguas, hibrididade, cambio, contextos, procesos e consecuencias, e máis recentemente coeditor con Fernando Tejedo dun volume titulado Lusophone, Galician and Hispanic Linguistics, Bridging Frames and Traditions. Enrique Monteagudo é doutor tamén pola Universidade de Santiago, cunha tese titulada Ideas e debates sobre a lingua na Galicia de entreguerras, 1916-1936. Enrique é secretario da Real Academia Galega, ademais de profesor da Universidade de Santiago, é autor de numerosos artigos e traballos sobre a situación sociolingüística de Galicia, sobre política lingüística e sobre o proceso de estandarización do galego. Algúns títulos que se poden escolmar de entre a súa tamén abondosísima produción son a Historia social da lingua galega, publicada en 1999, Estudos de sociolingüística galega sobre a norma do galego culto, os volumes, o proceso de normalización do idioma galego, 1980-2000, con Xan Bouzada, o volume que xa citamos, Contacto de linguas, hibrididade e cambio, con Gabriel Rey Doval e Eva Guggenberger, ou Lingua e Sociedade en Galicia, a evolución sociolingüística 1992-2013. Este último con Xaquín Loredo e Martín Vázquez. Ben, como saben, os relatorios dos profesores Rey Doval e Monteagudo están dispoñibles desde onte, estaban dispoñibles desde onte na canle de YouTube do Consello da Cultura Galega. Tivemos un problema coa presentación de Gabriel e puxémola a disposición de todos os inscritos neste simposio e de todo o público a través da canle do ILGA. Enviamos onte á noite unha ligazón e confiamos en que dese xeito pois todos puidésedes velo. Ben, para non arrincar en frío coas preguntas dos asistentes,. Voulles dar a palabra en primeiro lugar aos nosos relatores de hoxe para que nos fagan non un resumo das súas intervencións, pero sí un comentario inicial que nos permita, de algún xeito, abrir o diálogo. Ben, antes de nada, en todo caso, quero pedirlles que, para evitar ecos, silencien os micros, salvo, obviamente, cando teñan que intervir, e que apaguen as cámaras tamén, coa excepción dos relatores, que si queren, bueno, poden estar en pantalla permanentemente, ou cando teñan tamén que intervir. Eu pídovos entón que eso, que apaguedes micros, perdón, silenciedes micros e que apaguedes cámaras. Entón, sen máis, cédolle a palabra primeiro a Gabriel, por exemplo, si quere facer unha presentación inicial ou unhas palabras iniciais. Sí? Bon, eu onte xa fixen unha presentación que foi máis extensa quizáis do que debería, pero como estaba gravada, pois a paciencia ten un concepto diferente. Presentei sobre o tema do purismo en relación co traballo das academias e dos centros e institutos lingüísticos. Bueno, un pouco tratando de poñer un pouco a lupa en temas ou en aspectos que non se consideran habitualmente, bueno, pois poñendo en contexto, nun contexto máis xeral a cuestión do purismo, poñendo nun contexto máis xeral tamén a posición das academias, destacando a diferencia entre o que son academias da lingua, de linguas, digamos, imperiais ou maioritarias e o que son as academias de linguas minorizadas, vendo un pouco os diferentes dilemas que se presentan nuns casos e nos outros, pero que en todos eles é relevante a análise do purismo, non? Un pouco tamén tentando ver toda esa lenda non precisamente positiva en moitos casos que ten a asociación co purismo, e tratando de salientar que sí é relevante o debate sobre esta cuestión e que pode axudarnos nos procesos de estandarización, tamén no do galego, a sermos máis eficaces, tamén máis incisivos, quizáis, en todo caso a conseguir que a estandarización e a difusión do uso, que para min deben estar vencelladas, pois sexan máis eficaces, máis adecuadas, non? Non sei, eu destaquei diferentes aspectos para a lingüística xeral, para a lingüística galega, un pouco tratei de iniciar esa análise do que foi a postura purista da norma oficial, abrir ese debate cara ao futuro, non precisamente porque sexa a que máis necesite desa análise, pero xa me referín hai uns anos, como decía onte, a perspectiva purista do que eu chamo o Grupo da Coruña. Teño pendente facer un análise sobre o reintegracionismo, que é unha escola onde o purismo ten unhas manifestacións moito máis claras, obvias, e que levarían moito máis lonxe. Pero eu creo que precisamente comparando esas tres dimensións, esas tres aproximacións ao estándar do galego, pois imos ver as árbores dentro do bosque, non? No que parece que todo é o mesmo, pero realmente non é así. Dicía ou suxería no final da presentación que sería interesante analizar os textos do Instituto da Lingua Galega, da Real Academia Galega, comezando polo principio. Eu sitúo 1974, un pouco ese texto programático, un texto que eu leo sempre con moito interese, Galego 3, que deu lugar a outras publicacións de xente seguidora desas posturas, pero que os leva a outros lugares, non? E como iso vai evoluindo ao longo do tempo, non? Dicía tamén onte que nos resultados máis recentes os textos que produce o Instituto da Lingua Galega e a Real Academia Galega son moito máis matizados. Son textos bueno, pasou o tempo, textos maduros, textos nos que se reflexionou, nos que se aproveitou o traballo realizado antes, tanto nas versións recentes das normas como nos textos, por exemplo, dos propios simposios do ILGA, non? Algunhas das actas deses traballos, pois hai moito material que merecería a pena analizar. Eu xa dixen noutro lugar, no que ao mellor moitos non estaban, que creo que unha das evolucións que se experimentou no caso dos textos do Instituto da Lingua é, aínda que non se recoñecese iso por parte de outros actores do proceso de estandarización, a consideración da historia da lingua dunha maneira moito máis forte, diría, non? En fin, agora moitos destes debates están xa noutra dimensión, afortunadamente, pero creo que unha das institucións que máis flexibilidade, ou a institución dentro todo este mapa da estandarización que máis flexibilidade adoptou en relación ás diferentes posturas sobre a norma, foi o Instituto da Lingua. Xa digo, non hai máis que comparar en Galego 3 e os textos actuais, non? Eu non son membro do Instituto da Lingua, a diferenza de algúns ou de varios dos que están aquí, pero creo que en algúns casos digamos que se caracterizou indebidamente como isolacionismo o ILGA, cando penso que esa é unha caracterización absolutamente errónea, non? Creo que outras escolas normativas estiveron parapetadas, están aínda parapetadas en posturas absolutamente maximalistas sobre a lingua, e que iso dificulta o avance e a resolución definitiva da estandarización. En fin, nunha análise dos textos, creo que estas afirmacións se poderían ver dunha maneira clara, obvia e evidente. Polo demais, eu creo que temos que seguir reflexionando sobre o purismo, porque é unha tentación que afasta a norma dos falantes. Esa fuxida sen límite cara adiante na identidade co portugués continental, o portugués de Portugal, fronte ao galego e fronte ás diferentes variedades, creo que é absolutamente contraproducente, non ten absolutamente ningún sentido, nin sequera dentro do que é a lusofonía. Entón, precisamente é o eixo do purismo o que nos pode axudar a poñer sentidiño no que é a estandarización do galego. Ese é o meu punto fundamental nesta presentación que fixen onte e no que quería dicir hoxe. Moi ben, moitas grazas, Gabriel. Damos a palabra a Enrique Quique, para que fagas esta presentación inicial e a ver si introduces tamén algún elemento provocador do debate, non quero dicir... Sí, eu tamén boa tarde a todos, a todos que estamos na tarde, non sei, a mellor hai xente que non está na tarde, que nos está oindo e vendo. Eu tamén, como dixo Gabriel, fixen unha exposición máis longa do que me tiña proposto e do que incluso propuxera como organizador do simposio a cada un dos relatores, porque quería facer unha presentación primeiro rápida, pero que leva un tempiño, do proceso de codificación antes de centrarme no que realmente nos interesaba falar aquí, que era máis ben o que chamo estandarización, non? Entón, pois, ao final me estendín máis, quedou un pouco longo. E aínda así deixei fora moitas cousas que me parecía importante a priori tratar. Entón, un pouco na confianza de que se cadra no coloquio de hoxe, pois saen temas e quedaron aí un pouco nunha banda. Eu quixen facer bo do que aparece, da reflexión que aparece ao final, cando digo que considero que todo o proceso que vivimos en Galicia nas últimas décadas Ademais, con o que chamo proceso de normalización, no sentido moi amplo, quizáis o nome non é o máis adecuado, pero, en fin, creo que nos entendemos con iso. E foi moi intenso, realmente foi un proceso moi intenso. He visto un pouco de perspectiva para atrás, pasaron moitas cousas realmente. Eu en algún momento dixen que a situación do galego nas últimas décadas se podía analizar perfectamente desde a teoría de catástrofes. Non no sentido catastrofista do termo, é dicir, non no sentido de catástrofe como desgraza, como desastre, senón da teoría de catástrofes como situacións en que as condicións sociolingüísticas, neste caso, un idioma cambian de xeito moi rápido, precipítanse en pouco tempo un montón de evolucións que viñan máis ou menos larvadas ou que se viñan producindo ao seu ritmo, e que como que nun momento se xunta todo iso e se precipita e hai un cambio moi grande de condicións ecolóxicas, ou neste caso ecolingüísticas ou sociolingüísticas. E dicía aí que ademais de todo este proceso ter sido, evidentemente, porque foi un campo onde se dirimiron conflitos e diferenzas de distinto teor, políticas, ideolóxicas, persoais, institucionais, non sempre claramente diferenciadas unhas das outras, tamén é verdad, pois considero que tamén foi, polo menos para min, intento que sexa unha experiencia, non, da que aprender, é dicir, un campo de aprendizaxe, e un coido, o sea, do que estou seguro é de que cando comezou este proceso sabíamos bastante pouco, menos do que nos facía falta saber. Evidentemente había xente que sabía moito máis que a min, claro, pero en xeral creo que como país, refírome, ou incluso si queredes como grupo de persoas que desde distintas posicións se enfrentaron ao problema da lingua en Galicia, e de distintas responsabilidades tamén. Sabíamos moito menos do que se necesitaba saber, pero creo que aprendemos bastante. Non sei se o suficiente como para seguir cara ao futuro en mellores condicións, pero espero que un pouco mellor que ao comezo, sí. Entón, eso é o que intentei facer, foi unha reflexión un pouco a partir disto, non? Desta perspectiva, si queredes, máis positiva, non? Moitas veces cando se estuda o proceso galego, ponse ao foco nos conflitos, nas diferenzas, nos debates. Eso está ben, non ten pega, pero tamén é interesante e a mí me parece unha perspectiva mellor máis proveitosa ver se se pode aprender algo de todo iso, non? O sea, cara adiante. Entón, aí, bueno, falando un pouco máis en concreto da miña exposición, empecé con un esclarecemento non, un traer outra vez ao foro esa cuestión terminolóxica que na que está un pouco pairando ao longo de todo o seminario, que eu relaciono con estandarización e codificación, pero que estivemos falando de variedade padrón normativa ou codificada fronte á variedade modelo ou de referencia. Esta distinción que a mí me parece moi interesante, que eu aprendín na sociolingüística brasileira, é dicir, a idea de que hai un padrón codificado que ten unha existencia virtual, que ten unha existencia nos textos do código, pero non ten unha manifestación moi práctica no desempeño dos falantes. E, por outra parte, o que sería o que chamo a variedade modelo, variedade de referencia, que, por exemplo, na intervención de Marcos Baño, en moitos textos brasileiros chámanlle norma culta. A ver, eu non teño nada en contra da norma culta, o problema é que norma remite moito a código, non? A palabra norma remite moito a código, entón por eso eu prefiro chamarlle variedade de referencia, modelo de referencia, variedade culta, que eso sí, que esto respondería un pouco á norma obxectiva, non? É dicir, esto respondería á norma subxacente aos usos reais non de toda a comunidade lingüística, xa o sabemos, sino dun sector da comunidade lingüística, nin de todo o desempeño dese sector, sino do desempeño nuns determinados contextos de comunicación pública formal. De aí onde se extrae, digamos, a idea de variedade de referencia, non? E que para min estándar realmente deberse referir a isto máis que ao outro. Eu fixen un resumo do proceso de codificación porque este simposio ia ser o ano pasado e eu ia comezar, como dixen antes, pois recordando que cumpríanse 50 anos das primeiras normas da Academia. Non pasa nada, porque este ano cúmprense 50 anos das segundas, das normas morfolóxicas. No 70 foron as ortográficas, no 71 foron as morfolóxicas, tamén é o cincuentenario da fundación do ILGA e da aparición do primeiro volume dese manual, do que agora acaba de referirse Gabriel, ao seu terceiro volume, moi importante, Galego 3. Todo o conxunto, Galego 1, Galego 2, Galego 3, son moi importantes. Esos son como marcan puntos de saída claramente no proceso de codificación. De todas as maneiras, recordei para traelo a onde realmente se trataba de falar hoxe aquí, a cuestión da estandarización, non tanto da codificación, recordei a gramática de Carballo, que é do 66, a primeira edición, e que ten no seu título ten esa referencia ao galego común, non? Que está explicado no propio texto que se entende por galego común, pero que nos remite a algo que ás veces non temos suficientemente en conta, non? E é que ás veces nos debates sobre a estandarización, sobre a codificación do galego, parecería que se inventou así na década dos 70, as normas da Academia ou do ILGA ou as NOMIC do 82, cando realmente, a pouco que o vexamos, sobre todo persoas que o vivimos un pouco, non digamos outras persoas que están aquí, algunhas delas entre nós, que o viviron máis desde antes, esto vén de un galego común que xa era unha variedade falada que se utilizaba, era certo, en círculos moi restrinxidos, porque as condicións sociopolíticas do galego eran as que eran, e viñamos de onde viñamos, aínda estábamos na ditadura, eran círculos moi restrinxidos. Por algunha razón se me desactivou o teléfono, o micrófono, creo que perdeuse algo. O que dixen, Ernesto? Porque vin desactivado aquí o micrófono. Foron uns segundos nada máis. Bueno. Entón, detrás do proceso de estandarización hai un proceso de coimitación que tamén está, creo que tamén se apoiou a codificación. Entón, aí, eu, como falo vedes no título, falo de vellos problemas, novos horizontes, os problemas son un pouco, digamos, os de sempre, na primeira visual, non? Na primeira vista. E teñen que ver, sobre todo, ca implantación do estándar, que é realmente é o foco tamén do proxecto que está detrás del seminario, do proxecto ECLE, non? Do proxecto de estandarización comparada das linguas do Estado español. No que esperamos poder traballar con apoio do Ministerio de Educación desde setembro para diante. Que colocar o foco na implantación do estándar e particularmente nas reaccións fronte ao estándar da comunidade lingüística. A min iso parece moi interesante, e aí está o tema de, por unha parte, os neofalantes que nos preocuparon moitísimo, sobre os que tivemos moitísimos debates e que realmente merecen unha reflexión, sin ningunha dúbida, pero os que quedaron moitas veces na sombra, que son os falantes tradicionais, chamemos, os falantes de sempre, que ás veces son tan secundarizados en todos os debates que ata se inventou o termo de paleofalantes, un termo que me parece absolutamente aberrante, non? É dicir, a xente que fala o galego desde sempre, desde a súa infancia, resulta que agora é paleofalante. No, esa é a xente falante normal de calquera lingua, a xente que aprendeu e que utilizou o galego desde que sabe falar. E esa é Nós non podemos deixar a relación desa xente na sombra, porque esa é a base máis sólida da comunidade lingüística e, ademais, é a base que xustifica o proceso de normalización lingüística. E neste sentido, coincido con Gabriel en que o foco non pode estar permanentemente situado na lingua como sistema e ten que cambiar tamén e situarse nas persoas que a falan, nos e nas falantes. Nos neo, ou nas neo, pero tamén nos de sempre. Entón, aí, por poñer unha pincelada, vou acabando, pois poño un fenómeno que creo que nos debía facer reflexionar, non? Que é o que pasou coa denominación castrapo. Cando eu era novo, para a xente da miña idade máis maior, todos coincidimos en que castrapo era unha maneira de designar da lingüística popular, é dicir, como decía a xente, de designar un castelán desastroso, o sea, unha persoa galegofalante que quería falar en castelán, pero que non lle saía, ese é un desastre, non? E agora resulta que nos atopamos nas enquisas que falantes tradicionais, sobre todo xente nova, di que non falan galego, que falan castrapo. En fin, isto é como para pensar, non? A cara onde imos. E despois está A cuestión da relación co portugués, que tamén toquei un pouco de pasada na miña intervención. Este é un vello debate que ten moitísimas derivadas, nas que tamén a verdade é que o foco aí colócase máis na lingua que nos falantes. Fora, deixei temas, algúns moi interesantes sobre os que de feito teño traballado, por exemplo, que se suscitou aquí tamén, o tema da autoridade lingüística, as fontes de autoridade que sacou un pouco outro día a relucir Xoán Lagares, non?, no coloquio, e que de feito temos un artigo a media, Xoán Lagares e eu, sobre esta cuestión, deixeino aí na sombra, e quedan outros moitos elementos máis, moitos problemas máis que vos convido, se é o caso, para que saquemos no diálogo de hoxe. Moitas grazas. Perdón, quería acabar porque outro día me esquecín de rematar a miña intervención, esquecíme da última diapo, non? E quería poñela hoxe, non é, e con esas presas de rematar, pois non puxen a última diapositiva, que creo que se está vendo agora, non? Que é a de grazas. Eskerrik asko, moitas gracias. Graciñas, muchas gracias. Ben, vexo que non teño que animar os participantes, porque xa Gabriel pediu a palabra. Gabriel. Eu quería facer unha intervención breve, tan provocadora como a miña anterior, quizáis, para salientar outro aspecto que mencionei onte, que me parece importante, sobre o que me gustaría ter o feedback ou a opinión de outros participantes, non só de Enrique Monteagudo, sino de outras persoas que están aquí, non? Eu teño a percepción que, polo menos nos últimos 10 anos, quizáis 12, non sabería dicir exactamente, hai unha, como diría eu, case unha obsesión coa calidade da lingua. E hai un esquecemento daquelo que Quique Monteagudo decía da normalización ou da difusión do uso ou da planificación do estatus. Refírome por parte de non estou contrapóndome a Monteagudo en absoluto porque non é o caso, non? Para nada, senón a diferentes autores que propoñen en fin, debates sobre a estandarización que parece que están convertendo en opaco o tema do mantemento e da recuperación da lingua. É dicir, eu teño a sospeita forte de que hai unha renuncia por parte de moitos autores á batalla pola recuperación do uso. E que toda esta cuestión de poñer a énfase en se a estandarización a facemos máis cara aquí ou máis cara lá, ou máis si isto ou máis o cara ao outro, é unha maneira de obviar, de renunciar ao galego como lingua maioritaria de Galicia. Non vou a ser máis específico porque non quero que isto se faga ad personam, pero cando eu era estudante, decía onte, cando eu era estudante de alá polos anos 90 aproximadamente, tiveramos moitos debates en diferentes foros sobre a necesidade de deixar un pouco o tema da normativización, que lle chamamos daquela, que era, digamos, o anatema, non? Para centrarnos no realmente importante, que é buscar estratexias, formas, consensos, para facer que o galego gañe e gañe situación. Quixera saber a opinión de outras persoas que están neste grupo sobre este tema. Moitas grazas. Ben, eu, recollendo un pouco o que Monteagudo dicía na súa intervención, non, sobre sobre a, digamos, o interese de, bueno, aproveitar a experiencia bueno, dos longos anos, non, que levamos dentro deste proceso de estandarización do galego moderno, non tanto para recrearnos no que puido ser e non foi, A min gustaríame plantear un asunto en relación digamos, coa evolución do cadro. Eu diría que nos anos, bueno, diría non, creo que é así, non? Nos anos 80 do século pasado, isto estaba aludindo ahora Gabriel, a codificación, a cuestión da codificación pasou a ocupar o centro da escena. E non tanto polos debates, digamos, moi polarizados, suscitados arredor do código normativo, senón por un prescriptivismo, eu diría que moi acentuado, case obsesivo, ás veces non tanto debido á vontade expresa dos axentes produtores da norma, digámoslo así, como a un ambiente que impregnaba os cadros docentes, os correctores de editoriais, os gabinetes lingüísticos de medios de comunicación, de institucións, etcétera, non? En algún lugar eu atrevinme a cualificar algunhas as actitudes que se despregaron naqueles tempos como un certo integrismo normativo que, bueno, en fin, levaba mesmo a interpretar de xeito erróneo instrumentos codificadores como as propias normas ou, moi especialmente, por exemplo, como o VOLGA, non? O vocabulario ortográfico da lingua galega, que pasou a ser utilizado como unha especie de biblia, non? De maneira que todo o que non estaba recollido alí pois era condenado ás tebras exteriores, non? Eu, en fin, percibo que nos últimos tempos hai digamos, un relaxamento claro dese tipo de actitudes. Pasamos, podemos dicir, o que onte mencionaba Regueira, no? Do don't say, non? A esta especie de prescriptivismo light e guai, non? Do dígocho eu, que tanto lle gusta, que tanto lle interesa a Eduardo de Euclesio, non? Eu querería coñecer a vosa opinión sobre a vosa opinión e a opinión en xeral das persoas que queren intervir sobre a evolución desta evolución, a vosa opinión sobre a evolución, esta evolución da tensión normativa, non? Tamén unha valoración sobre os efectos negativos e positivos daquel, eu creo que andazo hiperprescriptivo que puido, en fin, eu creo que ter efectos estigmatizadores sobre certos tipos de falantes ou, en fin, algo do que estaba mencionando ahora, na liña do que estaba mencionando ahora Gabriel. Falo eu. Por exemplo. Eu creo que foi o propio Eduardo que cando fixo a súa presentación, eu creo que os lingüistas e os sociolingüistas enfrontámonos a unha especie de paradoxo, e é que nós racionalmente tendemos a relativizar a importancia e a xerarquía das normas, a rebaixar eses tons autoritarios, prescriptivistas, excluíntes, non? Digamos, da prescripción tradicional, pero, digamos, hai unha cultura lingüística, non? Que moi arraigada, que o que busca é seguridades, e o que busca é, a min dime como é, non me expliques máis nada. Esto no caso do galego foi extremo porque, claro, cando partíamos duns niveis de inseguranza enormes na lingua. Todos estábamos mergullados na inseguranza. E sobre todo os novos usuarios do novo estándar que estaba creándose naquel momento. Entón había unha especie de demanda moi forte de ti dime como é e dime como non é, e non me expliques matices. En fin, eso é o entusiasmo dos primeiros pasos do proceso de estandarización e a focalización que se puxo sobre este problema pode explicar e efectivamente ese desvío, creo que foi desvío claro de importante, é dicir, desvío cara a colocar no foco o tema normativo e mesmo Gabriel falaba, digamos, no debate público, no debate arredor da lingua mesmo, e outros moitos falamos, o propio Regueira, e varios que interviñemos, e ti mesmo, Ernesto, no sistema educativo e no corpo profesoral, non? Como houbo un exceso absoluto e ás veces moita xente entendeu que, quizais tamén porque é máis fácil, non? Ensinar galego era ensinar ortografía ou ensinar o estándar. E, bueno, claro, que fomos vendo? Pois como estás sinalando ti, a experiencia nos foi mostrando que aquilo estaba levando a un resultado desastroso. Entón aí empeza Un pouco a reacción de resituemos as prioridades e coloquemos o foco onde hai que situalo, non? É dicir, nos situemos no campo do ensino, no campo educativo, hai que dar unha educación lingüística que inclúe ter en conta as actitudes, hai que estimular o uso do galego, e ás veces eu digo isto na clase, os meus alumnos din, bueno, pero non é contradictorio estimular o uso do galego con insistir na corrección. Non é contradictorio, pero cuidadiño, é dicir, ás veces sí que é contradictorio, porque hai xente que botámola para atrás, se lle dicimos que o fai moi mal. Entón, temos que saber medir a quen lle pedimos que, en que se é un falante, se non é un falante, que cousas é que estamos ensinando e que cousas lle podemos pedir. Eso é o foco sempre ten que estar nas actitudes e nos usos da lingua. E moito menos na chamada corrección, que moitas veces, como ti mesmo acabas de apuntar, non é a corrección, é o que Marcos Baño chamou a norma curta, ou Faraco, non sei cal dos dous, non a norma culta, sino unha norma curta, é dicir, unha lectura reduccionista do estándar e do código, que se queda sempre co mínimo, elimina opcións que están aí. O caso máis flagrante que temos nos diante é o da geada e o do sosego. Pero, en fin, como vexo que hai palabras pedidas que Regueira, etc., pois prefiro parar aquí. Bueno, non sei se Gabriel quere intervir, se non Regueira, que seguramente sobre isto tamén terá algo que dicir. Sí, eu deixo que sexa Regueira o que continúe. Xosé Luis. A ver, hola, boa tarde. Mais primeiro quería, bueno, agradecer as dúas intervencións tanto de Gabriel como de as dúas conferencias, non? De Gabriel como de Monteagudo, que son, bueno, amigos, compañeiros, dos que temos falado moitas veces, pero ben, así que non me vou, destas cousas xa temos falado tamén fora de aquí, así que non me vou enlear moito, vou ir un pouco ao gran. Eu pedín a man, sobre todo, bueno, para además de agradecerlles as súas intervencións, que en certa maneira me parecen complementarias, cada unha con moitos puntos de interese, bueno, tamén un pouco para animar o debate, para abrir o debate, non? Eu tamén, na principio, chamoume a atención na intervención de Gabriel aquilo que mencionaba de que o estándar, se non fose a creación do instituto, sería outro, non? Mellor ou peor, pero sería outro. Ben, eu creo que eso xa foi un pouco contestado por Monteagudo, incluso agora tamén na súa intervención, no sentido de que en realidade o estándar, eu sempre, por exemplo, cando falamos disto na docencia, eu sempre insisto en que o estándar en realidade xa estaba feito. Se lemos a Castelao, pois aí estaba o estándar do galego. Outra cousa que non estaba codificado, non estaba, é dicir, a fase de codificación non estaba completada, as fases de elaboración de variedades, etcétera, pois eso sí que non estaba por facer e tal, pero en realidade o que era o corpo do estándar, o núcleo do estándar, a dirección fundamental do estándar xa estaba feito, pero ben, esa é unha pequena matización. O que único que quería, bueno, agradecerlle a Gabriel ese traballo de exploración das ideoloxías lingüísticas, non? No proceso normal de creación e des debates arredor da norma, que eu creo que é unha cuestión que é moi necesaria, é unha cuestión tamén que a min que me interesa, e que animo a seguir investigando. De feito, é unha mágoa que aí nesa parte final precisamente fose a parte que prácticamente saltou, pero evidentemente tampouco daba tempo a explorala con moito detalle. Pero eses cambios que existiron e que ti percibiches, Gabriel, tamén que se poden ver tamén pois no papel, por exemplo, no reintegracionismo, non? A partir da cuestión do galego internacional, se contrastamos os textos da AGAL dos anos 80 cos textos, digamos agora, cos discursos sobre o galego internacional, hai unhas diferenzas de estratexias e tamén en parte ideolóxicas bastante notables, que eu creo que tamén se merecen ser estudadas. Entonces, digamos que todo ese traballo está por facer, e a min é un traballo que me interesa moito porque bueno, creo que nos di algo sobre que nos pode aclarar moitas das cuestións que están no fondo do debate. Ben, non sigo por aquí. Simplemente eu, como aí, no fondo estamos sempre falando dese pasado, eu agora quería ir sobre todo a Gabriel preguntarlle sobre o futuro, porque Vale, eu tamén me vexo nesa contradición. Estamos na cuestión de que, ben, o purismo, antipurismo, purismo sí, purismo non, que tipo de purismo, non? Como xustificamos, como fundamentamos, non? A legitimidade, non? Desas actuacións desde fora, non? En certa forma, non? É dicir, porque nós, é dicir, estamos facendo a lingua para unha serie de usuarios, non é para o noso propio uso, senón que tamén é para unha sociedade. Entonces, realmente, nós estamos actuando con toda a, digamos, unha obra de amor e de enxebrismo, como dicía un texto das Irmandades da Fala, non? É unha obra de amor e de enxebrismo, pero no fondo estámoslo facendo para outra xente, estamos, en certa maneira, impoñendo a outra xente unha serie de criterios que non sempre explicitamos, non? Entonces, digamos que necesitamos tamén ter unha xustificación relativamente ou bastante forte do que estamos facendo, de por que o facemos e para qué, non? Pero ben, iso é falar un pouco é dicir, desde cando chegamos a esa perspectiva, entón, ben, entón cal é cal sería a opción desexable, non? Entonces, desde da súa perspectiva, non? Que desde a túa perspectiva, desde ese discurso digamos que nos que nos deches na conferencia, que camiño de futuro tería diante o galego? É dicir, a cal sería o camiño de futuro? Non adoptar ningunha norma, ningún estándar, se queremos chamarlle, ou ningunha norma de referencia, ou unha especie de norma laxa, flexible, inclusiva da variación e das formas híbridas, e, por tanto, sería dificilmente poderíamos denominar un estándar, porque, claro, sería tan inclusiva que tería formas lingüísticas contradictorias entre sí, non? Ou unha opcionalidade normativa, é dicir, agora estáse propoñendo o binormativismo como sexa como unha especie de existencia de dúas normas en que digamos, os usuarios poderían optar por unha ou por outra de maneira máis ou menos libre. Entonces, digamos, habría unha, dúas, tres, catro posibilidades normativas. Quer dicir, cal sería o escenario futuro que se podería deseñar desde esas bases ideolóxicas, non tanto como desde o punto de vista do estudo, senón da análise das posicións existentes, senón da, digamos, vale, como poderíamos fundamentar e cal sería a opción que poderíamos fundamentar desde ese punto de vista? Non sei, é unha pregunta aberta, xa sei, probablemente non teña resposta, que outro día, de feito, no debate dicía, tal vez é unha pregunta sen resposta, pero cal sería que resposta nos podería dar? Gabriel. Sí, eu bueno, quero agradecerlle a Regueira a súa, bueno, as súas múltiples reflexións, pero por non estenderme demasiado, eu creo que hai unha cousa clave que eu xa propuxen así a persoas, algunhas das cales están aquí no seu momento, que é o momento de facer unha avaliación de como reciben os falantes a norma, porque todo o que se fixo agora foi propoñer a partir dunha serie de criterios, si o criterio etimolóxico, si o criterio dialectal, si o criterio da literatura, ou calquera deles, para ver cara a onde queremos tirar. Por que non facemos un estudo sociolingüístico, porque entendo que a norma é sociolingüística, non? De como reciben os falantes a norma? Non se fixo neste país, en Galicia, avaliación nin de como se reciben as medidas de planificación do status, nin de planificación do corpus. por parte dos falantes. Eu creo que eso sería importante por un lado. Por outro, eu creo que, desde o meu punto de vista, é un pouco momento de deixar de fuxir cara atrás. Eu creo que unha das evolucións que tivo nos últimos, bueno, desde o último acordo normativo, é unha fuxida cara ao pasado, un retorno ao pasado, con toda a cuestión da recuperación aínda maior da vía etimolóxica na estandarización da lingua. Eu creo que eso é algo que ten que ter un límite, non? O que pasa que é unha presión continua, absoluta, como el rayo que no cesa, que diría o poeta, da presión desde o reintegracionismo, que non coñece límites e non o vai coñecer nunca, porque a súa única obsesión E a reintegración co portugués de Portugal. E iso é unha quimera. Entón, na medida en que se camiñe cara a quimeras e cara a realidades que están afastadas do que é a sociedade, do que son os falantes galegos, eu penso que eso é unha rúa cega. Por orde, temos tres palabras pedidas. Damos a oportunidade a Enrique Monteagudo primeiro. Sí, a ver, eu quería comentar dúas cousas, a ver se son breve para deixar que fale máis xente. Unha das cuestións que sacou Regueira aí está comentada tamén no meu relatorio. Un minuto de publicidade. Nós temos o proxecto que presentamos, ECLE, este aquí de Palencia, estandarización comparada das linguas de España, está enfocada cara a isto que acaba de dicir Gabriel. Non é un traballo, non é un proxecto. Estamos profesores da Universidade de Pompeu Fabra, Rovira Virgili, País Vasco, Santiago e Salamanca, con un equipo de traballo máis amplo, con colegas brasileiros, Marcos Baño, Carlos Deoclecio, con colegas alemáns tamén. Quero dicir que o foco está xusto no que acaba de dicir Gabriel. Non é un traballo sobre a codificación, senón é un traballo sobre a implantación do estándar, con un foco posto sobre todo na comunidade lingüística, como a comunidade lingüística asume, xestiona, reacciona, etcétera, ante o estándar. O sexa que Gabriel, eso esperemos que podas darche algunha resposta nese sentido e ademais convidámoste desde xa si o proxecto reciba beizón do Ministerio, esperemos que sí, a que te unas ao equipo. E despois, a outra cousa tamén, a ver, xa que estamos un pouco de provocadores, e non damos provocado nada, porque aquí non acabamos de discutir, eu creo que se deduce un pouco do que intervín, inda que non fui moi explícito neste sentido, eu son dos que defendo o estándar. É dicir, son dos que defende críticamente, pero defendo o estándar. Algúns argumentos xa se foron dando aquí. É dicir, o estándar como un elemento de focalización de... Falo de defender estándar en xeral, non este ou outro modelo. Por suposto, o modelo do galego está claro cal é o que defendo, que non necesito explicarlo. Pero eu creo que é un elemento que nunha situación dunha lingua como o galego focaliza a conciencia lingüística e fortalece a conciencia lingüística á hora de defender a identidade do idioma. Hoxe, as falantes necesitan esa referencia para gañar en seguridade lingüística e para teren a sensación de que pertencen a unha comunidade lingüística estruturada e que teñen unha referencia para os usos dos que o seu idioma estivo secularmente excluído. É dicir, volvo aquí á doutrina que citei outro día de Renate Bartsch. É un elemento fundamental para garantir a comunicación entre os membros, a comunicación eficaz entre os membros da comunidade lingüística e para estabilizar o conxunto do sistema lingüístico. Entón, digo así, e se queredes tomalo como unha provocación, pois unha provocación é. Eu creo que non temos que acomplexarnos na defensa do estándar. Outra cousa é, primeiro, ser crítico e, segundo, diríamos, ollo, para relativizar, para o que o estándar non caer nunha ideoloxía de xerarquización das variedades lingüísticas que inferiorice as outras por un estándar, sino que, bueno, cada unha no seu lugar, non? Todas iguais. É dicir, concebir o estándar como algo, creo que dixen outro día, como un elemento que mellora a competencia lingüística e comunicativa das persoas e que se suma á súa competencia, non que retrae nin que sustrae nada do que teñen, sino que amplía as súas capacidades e as súas posibilidades. Dito isto, tamén volvemos ao dito outro día, eu creo que sí que é posible un estándar flexible, eu creo que sí, sempre que, digamos, a variación que admita non sexa excesiva e estea organizada. É dicir, dentro deses parámetros, eu creo que cabe un estándar moito máis flexible e unha valoración do estándar moito máis relativista do que a vella cultura prescriptivista. E non, xa me estou indo demais. Deixo aí sobre a mesa. Moitas grazas. Ben, vexo que se me empeza a acumular o traballo, porque xa temos máis palabras pedidas. Xosé Luis Regueira. Sí. Sí, bueno, moi brevemente para contestar un pouco a estas cuestións ou matizar algunha cousa. A ver, respecto a contesto unha cuestión que dicía Gabriel sobre que non se fixeron estudos sobre a recepción da normativa. É certo, é unha cuestión que está realmente é unha necesidade que estamos cubrindo mal, non hai traballos sobre iso, ou hai moi poucos. Hai algún traballo académico, nos últimos anos fixemos algún traballo académico e os resultados pois, son un pouco esperados, non? Pero bueno, unha cousa é esperalos e outra é constatalos. Basicamente están feitos digamos, en falantes rurais, non? Falantes rurais de idade avanzada, outros tamén de algúns de nivel de xente nova. Como é de esperar, hai unha especie, o que se detecta é unha especie de sentimentos encontrados, non? Por un lado, un sentido dunha certa de sentilo como algo alleo, non? Como algo que vén de fora e que non corresponde coa súa maneira de falar ou que non corresponde coa súa variedade vernácula, digamos. Entón sentila un pouco allea, pero por outro lado tamén como sentila como máis prestixiosa. Entonces é dicir, pero hai que afondar un pouco nese tipo de traballos porque aí dannos unhas pistas moi necesarias. Isto enlaza tamén co que vou dicir xusto despois disto, no? Porque a segunda cousa que dicía Gabriel era o da fuxida cara ao pasado. Eu non o vexo tanto dunha fuxida como ao pasado, senón como unha son distintas. Se falamos de comunidades imaginadas ou digamos, de construccións imaginarias da Galicia, bueno, en certa maneira, de propostas estratégicas cara ao futuro de Galicia, pois son distintas concepcións ideolóxicas de Galicia, distintas concepcións ideolóxicas do papel que xoga a lingua aí, non? Entón, non é tanto, eu non o vexo tanto como o pasado como tamén son cara ao futuro, non? Son propostas cara ao futuro, outra cousa é que os argumentos que se están utilizando moitas veces sí son desactualizados, pois estamos continuamente falando do galego medieval, da Idade Media, e cousas polo estilo, non? Pero realmente, digamos que esas son un tipo de argumentacións, de construccións discursivas, que en realidade están, digamos, tratando de fundamentar propostas de futuro, estrategias cara ao futuro. Entonces, eu creo que eso habería que analizalo un pouquiño mellor, non? Digo desde o meu punto de vista, eu tampouco o teño moi analizado aínda, pero sí quería facelo. Finalmente, enlazando co que dicía antes, digamos, co que dicía Monteagudo, eu que tamén quero deixar claro que eu non estou aínda que son crítico co estándar, evidentemente, bueno, defendo que exista algunha forma de estándar, ou non chamemos estándar, chamémoslle variedade de referencia, ou chamémoslle da maneira que queiramos, pero sí a existencia, polo menos para unha serie de funcións, necesitamos algún tipo de forma, digamos, máis ou menos consensuada para utilizar en certos usos sociais. Pero, sobre todo, a min interésame ser crítico porque creo que temos que reflexionar sobre o que estamos a facer, é dicir, temos que gañar en consciencia do que estamos a facer. É dicir, aínda que estamos facendo procesos, estamos facendo, en certa maneira, algún tipo de enxeñerías lingüísticas ou de procesos lingüísticas, estamos todos aquí aprendendo sobre a marcha, en vivo, ás veces operando en vivo, non? En certa forma, e como dicía Monteagudo, que agora somos máis conscientes do que estamos facendo, entonces eu creo que estes procesos de reflexión non deben verse como algo, unha negación ou como un ataque de máis ou menos ás bases dos procesos de estandarización ou de normalización que se están facendo, senón como unha maneira de ser máis conscientes tanto dos procesos en sí mesmos como sobre todo das consecuencias e das consecuencias sociais que estes procesos teñen sobre os falantes, non? Porque ao final é do que se está tratando aquí, non? Ben, pois nada, pois moitas grazas grazas polas respostas. Deixo. Ben, Joan Costa ten a palabra pedida. Joan? Hola, buenas tardes desde Barcelona. Muchísimas gracias por los dos relatorios de Rey do Val sobre purismo. En el mes de mayo organizo un debate sobre el purismo lingüístico en Cataluña y me voy a aprovechar muchísimo de todo lo que Lo que planteas. Y también sobre la intervención de Enrique Monteagudo, pues las preguntas del final pues realmente nos sitúan ante lo que tenemos que hacer, ¿no? Entonces, yo tengo muchísimas cosas, me gustaría comentar muchísimas cosas, pero como el debate ha ido para unos derroteros, pues voy a intentar también quizás ser un poco provocador, ¿no? Es decir, cuando Rey Doval denunciaba la obsesión por la calidad lingüística y que se había olvidado la cuestión de la extensión del uso, a lo mejor es que no son excluyentes, es decir, es que tienen que ir a públicos diferentes, es decir, el énfasis en la calidad lingüística quizá tendría que ir ligada a perfiles lingüísticos, lo que en Cataluña llamamos perfiles lingüísticos, requisitos lingüísticos para ejercer determinadas profesiones, sobre todo en la administración, y luego esto no excluye que se haga todo lo que se pueda para que los neofalantes se incorporen al gallego. Sobre el concepto de neofalante, tengo una duda, porque en Cataluña los neohablantes tanto son catalanes que han nacido y cuyas familias hace tiempo que están establecidas en Cataluña, pero que son castellano hablantes, y luego tenemos la inmigración reciente de los últimos años. No sé si en Galicia también neofalante incluiría un poco esta doble realidad. Luego, sobre la cuestión de la admisión de la variación en la codificación, a lo mejor también es una cuestión de, depende del nivel de lengua al que nos referimos, y podríamos ordenar los niveles de lengua según el grado de variación que tendrían que admitir. Por nivel de lengua entiendo fonética, morfología, léxico y sintaxis. Y luego, claro, tendríamos que incluir la ortografía. A lo mejor donde menos variación habría que admitir es en la ortografía, y en cambio es obvio que al menos en la codificación oral del catalán, en más variación se admite es en la fonética. Y luego, a partir de aquí, pues los demás niveles, léxico, sintaxis y morfología, se podría, quizá quedan en niveles intermedios. Y esto es, bueno, y en cuanto a la evaluación de la recepción de la norma, me interesa muchísimo. Yo estoy investigando desde un punto de vista teórico la evaluación de políticas lingüísticas. Lo que me pregunto es si para evaluar sobre todo hasta qué punto la gente adopta las propuestas normativas, no hay que esperar un tiempo suficiente de exposición a la norma. Es decir, en catalán, que tuvimos suerte que cuando empezó la democracia y se puso a enseñar catalán, ya teníamos una ortografía lista, ya teníamos una gramática, ya teníamos un diccionario. La enseñanza del catalán en el sistema reglado no empezó hasta 1980, con lo cual yo diría que las generaciones mayores de 45 o 50 años no han tenido una escolarización regular, una alfabetización en catalán. Entonces, lo que pregunto es, ¿tendría sentido evaluar hasta qué punto se adoptan las propuestas normativas cuando no hay quizá una masa suficiente que haya tenido una exposición sistemática, regular, continuada a la norma? Lo dejo aquí para no, digamos, abusar de vuestra paciencia. Muchas gracias. Ben, se vos parece, dado que Joan presentou algunhas preguntas bastante directas, abrimos unha rolda de intervención dos relatores para que traten de responder. Sí, Gabriel? Ou Quique? Non sei, como queirades. Vale. Bueno, eu... Ah, bueno. No, fala ti, Gabriel. Fala ti, Quique, fala ti, empeza ti. Eu que, vamos, brevemente, porque tamén hai máis palabras pedidas e é interesante oír máis voces, vexo aí que está Xoan Lagares, Eduardo. Mira, en canto aos neofalantes, o que ocorre en Galicia é que o fenómeno da migración é totalmente distinto ao de Cataluña. Nunca tivemos unha presión inmigratoria moi grande, entón non temos esa presión de dunha poboación exterior que se instala aquí, pois comparable a Cataluña, desde logo, nin moito menos. Entón, nós cando pensamos en neofalantes, pensamos sobre todo en persoas galegas residentes en Galicia, incluso nacidas en Galicia, ou se non residentes en Galicia. Curiosamente, nunca se fala de neofalantes de castelán, non se fala de neofalantes de galego. Isto é unha das cousas que tamén conviña, merecía unha reflexión. En canto da norma, eu coincido, grosso modo, coincido contigo, algo falei na miña exposición, é dicir, nós temos que partir da idea de que a forza normativa, este termo que tomei emprestado xusto de vos, dos sociolingüistas cataláns, a forza normativa do galego é escasa, é unha das razóns de que sexa escasa é que a súa socialización, a do estándar, é deficitaria. E isto é polas condicións sociolingüísticas ou sociopolíticas do idioma. Entón, sempre que avaliemos, creo que sigue sendo interesante facelo, non? A implantación do estándar, temos que ter esa variable presente, porque se non podemos facer unha avaliación completamente desnortada e irreal, non? Agora, sí, na liña do que dixo Regueira antes, aquí xa temos estudos, os de Ana Iglesias, por exemplo, xa hai estudos sobre todo como reaccionan os falantes tradicionais e os novos, porque Regueira falaba dos vellos, pero Ana Iglesias traballou sobre os novos. Como eu dixeno dunha maneira moi rápida na miña intervención, máis ben como se posiciónanse fronte ao estándar, pero habitualmente non se posicionan contra o estándar. Tamén o resumiu ben Regueira, é dicir, hai unha extrañeza, pero hai un recoñecemento do prestixio, en xeral, falando moi en xeral. Pois as queixas sobre, por decirlo de outra maneira, as queixas sobre a baixa cualidade lingüística do galego da televisión de Galicia, que ás veces están, moitas veces están xustificadas, outras non tanto, outras son utópicas. Pero non parten típicamente non parten dos e das falantes tradicionais, parten de sectores moi concienciados, de minorías, moi, quizáis que coincide un pouco con eses sectores que cita Gabriel, non só, pero bueno, sectores moi concienciados, alfabetizados en galego e tal, son os que máis se queixan da calidade da lingua da TVG, pero non son o conxunto dos falantes e das falantes que máis ben aceptan máis ou menos que eso é o galego estándar, ás veces pensando, como dixen no meu relatorio, que parece lingua galega en boca castellana, pero incluso así, sin cuestionarse demasiado isto. Non me estendo máis. Graciñas. Gabriel. Sí, a cuestión da avaliación, non? Evidentemente, levamos tempo traballando nesa liña, eu incluso iría máis atrás a, por exemplo, os traballos de Johannes Kabateck, non? Da súa tese, do seu libro, que, bueno, estableceron algunhas estratexias de avaliación e de ver como se recibe a norma, non? Pero eu, por exemplo, fixen unha proposta verbalmente, pero de maneira formal, a algunhas institucións para que realizasen, incluso propuxen coordinala, e algúns dos que están, creo que aquí hoxe o saben, para ver como se recibe a norma desde facer un estudo de tipo cuantitativo. Non temos datos cuantitativos, temos, efectivamente, hai pequenos retallos que si Ana Iglesias traballou neste grupiño de aquí, en outro de alá, e os neofalantes de aquí, os no de alá, e hai algún, é dicir, descoñezo se hai algo nos últimos 2 anos. Regueira dicíame que hai cousas que están saindo ou que nos que está traballando, que descoñezo si hai cousas dese estilo, pero non hai un estudo de conxunto. É a única área do digamos, da dimensión social da lingua que non foi sistematicamente analizada. Foron as políticas lingüísticas, foron as actitudes lingüísticas, as crenzas, as opinións, os prexuizos. Non? Todo iso está... Incluso hai dous estudos, hai mapa sociolingüístico de Galicia 1 e 2. Eu recordo que cando fixemos o abrollo, aquela recordar ao Fernando Ramallo, que creo que está, non sei se está por aí, do mapa sociolingüístico, o estudo da comarca de Ferrol, queríamos introducir unhas pequenas calas sobre a norma. Non parecía o momento, ou non, eu era un bolseiro de investigación que non tiña moita máis autoridade ca esa, pero non parecía que fose o máis requirido. Bueno, había unha urxencia de saber cal é o estatus da lingua, como están as actitudes, e ter un estudo de conxunto dun tema fundamental, porque, como decía eu antes, para min o fundamental é a difusión do uso, non a estandarización, entendendo que non se pode descoidar completamente, non? E que necesitamos un estándar, etc. Entón, eu propúxeno hai, non sei, 3, 4 anos, realizar un estudo de conxunto cuantitativo, e ofrecíme a dirixilo, sobre a recepción da estandarización. Isto creo que é importante. Eu creo que isto se... E teño, non quero revelar toda a información que teño, isto planteouse, eso formulouse en algún momento, como polos anos mediados dos 90, tamén hai alguén que está nesta lista que o pode, neste grupo que o pode confirmar, que se planteou facer iso. Pero no momento en que se produciu o acordo normativo, o último acordo normativo da Academia, pois era mellor non remexer neso, porque senón, en fin, que era un tema sempre tan polémico, en fin, a ver si imos enfadar a estes ou enfadar aos outros. Hai que coñecer a realidade. E as actuacións teñen que estar baseadas en datos empíricos, non en fuxidas cara ao pasado ou non en dinámicas entre grupos de presión e entre elites que creo que non contribúe, esta dinámica non contribúe a ter un estándar máis aceptado, a ter un estándar que funcione mellor, a ter un estándar que xere empatía. Entón, creo que facer este tipo de estudos dirixidos a coñecer a recepción axudaría moito a camiñar na dirección correcta. Eu veño dos anos, eu son licenciado de 1990, son un pouco paleolingüista, <laughs> utilizando o comentario que mencionaba antes Monteagudo dos paleofalantes, non? Eu veño dun mundo no que vivíamos na plantilla. A ver, cal é a plantilla? Que plantilla hai que aplicar para saber se isto é correcto ou é incorrecto, se esta palabra existe ou non existe? Estes eran os debates en 1988, 1990, por exemplo. Non estou dicindo que isto sexa unha culpa da norma oficial, porque a plantilla do reintegracionismo é moito máis severa. Moitísimo máis severa. E exclúe a moitísima máis xente da poboación pola súa rixidez, non? Abandonar a prescripción como enfoque principal. Eu creo que esta é unha cuestión importante, non? Ten que haber un estándar, por suposto que ten que haber un estándar. E necesitamos consolidalo, necesitamos que non se cuestione continuamente as decisións de quen ten a autoridade legal para realizar o estándar. Lévase cuestionando o estándar por parte dos grupos de presión desde o principio e ségueno facendo. Entón, claro que tamén hai unha necesidade de consolidalo, por suposto, non? Eu creo que sería interesante contrastar trazos estándares, isto vese mellor no léxico, pero é máis fácil de facer no léxico, por exemplo, en estudos, que na fonética, verdad, Regueira? Onde é moito máis difícil <laughs> avaliar os modelos fónicos, non? Creo que ser máis flexible, ser menos excluinte coas afirmacións que se fan, e eu non estou dicindo que este sexa o que fai pois, en fin, ninguén. Simplemente quero dicir que hai ese ambiente e a xente percíbeo. Eu creo que segue existindo aínda tamén o locus amoenus dos falantes rurais, non? Ese purismo etnográfico do que el falaba George Thomas, non? Eso segue existindo aí. Hai que saír do locus amoenus porque o rural non é o que era en 1960, 1970, cando se elabora o ALGA, verdade? Cando algúns dos que estades aquí traballastes tanto e tan ben en elaborar o ALGA, había un mundo rural que era completamente distinto do que é hoxe. Entón, bueno, tamén hai que relativizar esa fuxida cara aos falantes ideais que, bueno, pois que, non sei, estarán nas montañas dos Ancares ou non sei en cales, non? Creo que hai que incorporar máis falantes. Concordo con Joan Costa na cuestión dos perfís, en na cuestión de que hai que segmentar un pouco os discursos, na medida que poidamos, porque para facer iso tamén hai que ter a capacidade de influir sobre a sociedade, e Galicia é a que é, políticamente, por exemplo. É dicir, unha Galicia na que as clases políticas dirixentes non creen na difusión do uso, non creen realmente na, entre aspas, normalización, é difícil de traballar nese contexto. O contexto de Cataluña é un contexto distinto, onde, bueno, con todas as turbulencias que pode estar tendo agora, pero quen estivo detrás da difusión do uso e da estandarización cría nese proxecto. Ben, temos a desgraza neste país de ter sido gobernados por unha forza conservadora españolista que foi máis ou menos facendo o que non puido deixar de facer. Naturalmente, nesas condicións todo é moi difícil. Por eso digo que as autoridades académicas e lingüísticas galegas teñen moito mérito, bueno, e a sociedade galega, e os grupos de presión, os grupos de base, de ter conseguido que esa maioría política que hubo en Galicia implementase algo que axudou a difundir o estándar, non? Ben, este é un tema en parte distinto, pero creo que hai que recordalo, non? En fin, teño varias cousas, tampouco quero monopolizar o tempo, non? Teño aquí varias notas, pero bueno, prefiro deixalos para máis adiante hai dúas persoas que teñen a palabra pedida. Pois vamos entón con Xoan Lagares. Hola, Xoan. Hola, que tal? Xoan, como Que estás? tal? Grazas. Bon, quero comezar parabenizando dando os parabéns polos relatorios, no, e polo debate, que é realmente moi instigante. E, en fin, é tan instigante que teño moitas cousas para... Pensei moitas cousas en canto escoitaba falar, no, quen interveu antes. Así que eu decidín centrarme só nun aspecto para non tumultuar demasiado a miña fala e intentar ser sintético por unha vez. Que é a cuestión do ensino, no? Que a cuestión da difusión, divulgación desa norma padrón. Eu realmente son dunha xeración que viviu na carne, non?, eses excesos normativos de que falaba Enrique antes. En fin, unha obsesión, no?, pola norma, por aquilo que, polo modelo de corrección, no?, que rapidamente clasificaba, por exemplo, no léxico todo era o enxebrismo, o lusismo, o castellanismo, o dialectalismo, no? En fin, unha obsesión normativa, non? Unha paixón polo padrón que era excesiva, no? Que se manifestaba nas probas, nos exames, no? Que se manifestaba nas probas para nos concursos de oposición, no? Para a función pública. Eu fui un profesor, en fin, para funcionarios públicos, no? Traballei para a Dirección Xeral de Política Lingüística dando cursos para... E lembro do material, lembro das probas, no? Era realmente unha obsesión e claro, non, esa obsesión xa é ruín, esa visión purista, non, en calquera caso, nunha lingua en situación minoritaria, né, como é a galega, que ten unha norma recén criada, non?, onde o proceso de padronización é tan recente e está acontecendo diante dos nosos ollos, a artificialidade da propia norma, non?, do proceso, é moito máis evidente, non?, para todos. E iso acaba provocando unha especie de cansazo, un descompromiso, non?, porque a artificialidade e, no fundo, A arbitrariedade, no, da norma padrón é evidente, no? Nunha lingua con ampla tradición padronizadora, digamos que iso xa está máis diluído socialmente, no? A norma xa estaba alí cando nós nacemos, no? No caso, para un falante de portugués, en fin, a norma xa estaba alí cando ela naceu, xa había unha norma padrón. No caso do galego, para moitos de nós non, vimos iso acontecer, eu era pequeno, mas, en fin, vimos iso acontecer diante dos nosos ollos, no? E entón, eu penso que sería necesario, sí, e habería que insistir, e estou falando e quero facer tamén unha pregunta para os dous, no, nese sentido, nun outro modelo de ensino, né, de educación lingüística. Enrique falou tamén un pouco antes diso que fixese, que se centrase, en fin, que tomase como obxecto, no, de verdade, a cuestión da variación lingüística, no, unha pedagoxía da variación. Este é un concepto que tamén se utilizando nos últimos anos bastante no Brasil, no? Eu penso que hai moito no ensino de lingua galega, polo menos o que eu vivín, que xa hai tempo disto, no? Hai 20 anos que estou fora da Galiza, por iso tamén é unha pregunta. Mas cando eu nos saíamos prácticamente da escolarización obrigatoria cun máster en contacto lingüístico, no? Porque había moita, dunha perspectiva un tanto, en fin, moito dos anos 60, 70, inspirado na sociolingüística catalá daquela época, mas, en fin, moita reflexión sobre a cuestión do contacto, do conflito de linguas, no? Eu penso que sería necesario incluir unha pedagoxía da variación que para min, e iso é unha cosa que veño defendendo aquí no Brasil, no? Fica incompleta, non ten o efecto glotopolítico que podería ter, no? De flexibilización da norma, sen unha pedagoxía tamén da norma padrón, no? E isto, esa é a miña pregunta. Non sei se iso pensades que pode ser un delirio aplicado a unha lingua en situación minoritaria como a galega, cos problemas normativos, cos debates, e os traumas tamén, que provocou nos últimos anos. Pero pensades que é posible, en fin, facer esa pedagoxía da norma padrón, que mostrar en sala de aula, nas aulas, no, pros alumnos, que o padrón é unha construcción, no? É unha construcción histórica. En fin, eu penso que é necesario abandonar todo tipo, e niso concordo tamén con Gabriel, no? Abandonar todo o discurso esencialista sobre a lingua, no? E mostrar que as linguas son obxectos sociais construídos, que o proceso de padronización ten moito que ver con iso, e, en fin, penso que esa perspectiva de alguna maneira desmonta a bomba, né, identitaria montada, esencialista, sobre o ser do galego en relación co portugués, no? Si entendemos que efectivamente é unha relación histórica, mas que o portugués se construí históricamente, foi construído, no, históricamente, de costas ao galego, obviamente, no? Desconsiderando o galego, e o galego iniciou o seu proceso de construcción histórica, en fin, en condicións precarias, né, baixo o dominio do español, moi posteriormente, no? E nesas estamos até hoxe. E nese sentido tamén eu penso que é necesario instaurar políticas educativas, e máis do que educativas, no? Que sexan en fin, de unha forma rotunda non esencialistas, no? E que aceiten e que, en fin, recoñezan as formas híbridas, non só a lexitimidade, no, tamén das formas híbridas, en fin, que acollan en fin, os movimentos e as prácticas translinguais, né, e híbridas co español, mas tamén híbridas co portugués, no, aceitando que hai unha parte da poboación moi activa na defensa da lingua, no, moi interesada na normalización do galego, que opta, né, por socializar tamén, no? Por unha socialización en contacto coa lingua portuguesa, non? E penso que esa socialización en contacto coa lingua portuguesa tamén nos faría moi ben, non? A nos dar recursos, ao nos ofrecer en fin, unha visión máis ampla do que é a lingua, non? Sempre que se acompañada desa flexibilidade normativa, non? E desa pedagoxía da norma padrón. Eu penso que con iso, e quería saber a vosa opinión sobre o asunto, digamos que poderíamos desmontar ou contribuir de alguna maneira a desmontar esa bomba do conflito identitario, non, en relación ao galego. Ben, se vos parece, dámoslle agora a palabra a Gabriel e Enrique para que respondan estas cuestións que coloca Xoán, e despois intervén Eduardo, que ten pedida a palabra desde hai xa bastante tempo. Sí, eu, a ver, creo que eu agradezo moito esta intervención moi sensata de Xoán e esta referencia a esa pedagogía da variación e a pedagogía do estándar que me parece tan importante. Eu penso que realmente as cousas nos últimos tempos están mudando moito. Eu agora mesmo, por exemplo, estamos recibindo na facultade o que podíamos chamar nativos do estándar, non porque sexan persoas que teñan como lingua inicial, o sea, que vernaculizasen o estándar galego, non, sino que xa se criaron nun ambiente en que o tema... Realmente eu creo que o estándar galego está moito máis consolidado do que parece, ás veces. Que a veces cando nos metemos con debates teóricos e con diatribas normativas estamos un pouco fora do mundo e que na realidade social está moito máis consolidado do que parece, con todas, evidentemente, con todas as precariedades destas que falamos. E eu creo que se está facendo tamén, así como criticamos que a veces o corpo docente se desviou parte del, polo menos, na súa adopción desa norma curta, da súa insistencia na ortografía, no seu esquecemento das prioridades ou na súa despiste das prioridades, eu creo que tamén se fixeron, para ser un poquiño equilibrados, e se están facendo iniciativas moi interesantes nesta liña, que xa non son moitas veces iniciativas de aula, porque vou ao que dixen no meu relatorio, o poder do sistema educativo formal como elemento de conformación da identidade nacional, das lealdades nacionais, da mentalización no estándar, da inculcación deso que chamaba Bourdieu o recoñecemento do estándar, é moito menor hoxe do que era antes. E unha parte importante do profesorado estáse decatando disto. En nisto entra tamén, en isto coincido totalmente con Xoán tamén, a cuestión do portugués. É dicir, nós no tema da variación lingüística ten moito sentido que incluamos o portugués. Na mesma liña do que eu dixen antes sobre o estándar galego, na que eu defendo. É dicir, na liña de ampliar o repertorio lingüístico dos e das falantes, non de impoñer unha norma ou unha lingua, senón de ampliar as súas posibilidades de comunicación, ampliar os seus recursos lingüísticos. Hai iniciativas, por unha parte, de reivindicación das distintas falas vernáculas preciosas que podemos ver na rede, de vídeos que se fan nos centros de ensino, en Rianxo, en Ribadeo, non sei que, aquí falamos así, aquí que bonita a geada, que bonito o seseo, que non sei cuánto. E hai tamén iniciativas nese sentido, como Ponte nas Ondas, de cara ao mundo lusófono. Eu creo que aí, cunha concepción ampla, que se saia un pouco da actividade de aula de todo isto, que se están producindo avances e que aí hai un camiño no que podemos avanzar moitísimo. Tamén con respecto ao que dixo antes Gabriel sobre o discurso reintegracionista, bueno, é algo que sinalou Regueira tamén, eu creo que o discurso reintegracionista evolucionou moito nos últimos anos. E aquel discurso pasadista de xustificar o reintegracionismo en clave do galego medieval, da historia da lingua e tal, eso xa non é, vamos, está por estudar científicamente, pero a percepción que eu teño é que non é o discurso principal do reintegracionismo. Nós estamos polo menos un sector importante, está nun discurso moito máis pragmático e moito máis virado para o futuro, onde eu creo que as posibilidades de entendemento son maiores. Nesta mesma liña que digo eu, estáse falando moito máis cara adiante que para atrás. Por tanto, eu vexo aquí unha posibilidade, un horizonte de reencamiñamento en positivo de todo o debate normativo e de toda a cuestión do estándar no galego. Ui, quédome aquí para non enrollarme. Gabriel, non sei se queres intervir. Sí, bueno, así varias cousas que foron xurdindo ao fío de varias intervencións, non? Concordo con Xoán na cuestión da pedagoxía da lingua estándar, que tamén salientou Monteagudo, e da variación, porque eu creo que a pedagoxía do estándar e da variación teñen que ir da man, porque senón non van ser efectivas, entre outras cousas. Porque se poñemos o foco soamente nun dos polos e non no outro, eu creo que non os nosos destinatarios non van entender, isto non encaixa no mundo que eu vexo, non? Si todo o que defendemos é que haxa unidade ou si todo o que defendemos é que haxa variedade, pois a mí non me encaixa, non me dan as cifras, non? Eu persoalmente non creo no bi ni no tri normativismo. Eu sufrín, digo, utilizo o verbo sufrir e non outro, aqueles anos 80, primeira década dos 80, onde cada curso de galego que tiña na secundaria había unha norma diferente que se me ensinaba. Eso é unha loucura, eso non funciona, eu creo que en ningunha sociedade moderna, non? Na que se pretenda difundir o uso e na que se pretenda consolidar o estándar, non? Que haxa acordos e que haxa novos posicionamentos, que haxa reconfiguración de forzas, etc. Eu persoalmente creo que eso é unha reconfiguración das elites culturais galegas, o que hai detrás, non? Eu creo que máis que unha cuestión de discursos é unha reconfiguración das elites. Quixera creer que eso vai axudar a solucionar definitivamente o conflicto, o que se chama o conflicto normativo. Non estou seguro, oxalá, os que estades permanentemente en Galicia, ao mellor tedes máis digamos, a recepción directa, diaria, continua. Oxalá, moito desexaría que o que di Enrique Monteagudo fose certo, non? Quería volver a algo que mencionara antes Joan Costa, que me pareceu interesante, non? Falaba da avaliación, comparaba un pouco as posibilidades de avaliación da norma catalá fronte á norma galega, que é máis recente, non? E de como iso pode dificultar bueno, pois estudos de avaliación da norma. Os que temos máis de 50 anos, e algúns dos que estamos aquí temos 50 ou máis, e algúns incluso máis de 50, pero bueno, eu creo que foi máis ou menos, aló por esa, os que temos máis de 50, tivemos escolarización en galego desde moi pronto. Entón eu creo que, bueno, eso está estudado no mapa sociolingüístico de Galicia, no primeiro, xa puxemos o corte o ano exacto onde subían as cifras de exposición á lingua, o galego na escola, non? Entón, eu creo que sí que hai base para facer unha avaliación da norma. Eu creo que, máis que unha avaliación que se faga unha vez, debería de ser, se queremos seguir enfocando a norma na dirección correcta, unha avaliación continua. Este termo que non sei se aínda se utiliza hoxe na pedagoxía escolar galega ou española, pero antes se utilizaba moito, avaliación continua. Eu creo que eso é necesario, máis que facer unhas actuacións normativas baseadas en parámetros que proveñen de posicionamentos ideolóxicos, máis que basear a reconfiguración da norma no equilibrio de grupos de poder, de grupos de elite, eu que sei, os interaccionistas, os galaxios, os do Consello, os da Xunta, non sei que, máis que basear o avance da norma galega neses parámetros que creo que son absurdos, non conducen absolutamente a ningures, son inútiles, improcedentes e non teñen absolutamente ningún sentido, creo que a progresión do estándar, ademais de na reflexión sosegada de quen efectivamente leva reflexionando sobre isto moito tempo, debería ter moito máis presente esa poboación a que dicimos servir ou a que queremos seducir e convencer para que se instale no galego, non? Bueno, esa é un pouco a miña visión deste asunto, non? Porque senón imos pasar a un punto, e isto está documentado en moitos grupos de discusión que se teñen feito para diferentes investigacións, e hai declaracións neste sentido que hai que ante exixencia tan grande que supón falar o galego de calidade, que chaman algo, van pasar a falar o español de Galicia. Cando un fala español de Galicia, que non é o español de Valladolid, nin o da calle Serrano de Madrid, pero é unha forma do español. hai ningún tipo de estigmatización en Galicia, ou hai, bueno, en xeral, non digo, é dicir, a nivel máis menos de elite, entón aí non hai ningún problema. Se poñemos ás persoas que teñen un compromiso lingüístico menos claro, son tan alto, o recurso pasar os entón, tamén é algo que debemos ter moi presente, porque a presión desde os estamentos, desde os discursos, desde as elites españolistas que tamén existen en Galicia, é esa presión é para cara o español. É dicir, dicía antes que ten habido unha política de debilitar o galego estándar como unha forma tamén de debilitar o galego. O galego que sempre están aí enleados en que si tiran cara ao portugués ou si tiran cara a rurais, ou que si hai un este neoloxismo, ou se hai esta variante dialectal aquí e alá. Ten habido unha política organizada de debilitar o galego estándar, tamén desde o españolismo, e ás veces mesmo unha confluencia do españolismo en movementos que afirman ser nacionalistas para debilitar o galego estándar. Entón, eu creo que todo isto non ten absolutamente ningún sentido. En 2021 temos que superar, temos que pasar páxina, porque senón o estándar dentro de un tempo vai servir para que falen os que falan na televisión, fan simposios de sociolingüística. É máis momento. Ben, moitas grazas, Gabriel. Damos agora a palabra a Eduardo. Non teño, non me aparece o teu apelido, pero es Eduardo Maragón. Non, sí, Ben, pois, veña, tes a palabra. Aparéceme sí, non sei se é moi tarde xa, pero ben, sí, interveño sobre todo porque se fixo referencia ao reintegracionismo e entón é pa explicar un pouco como vexo eu esta cuestión do reintegracionismo en relación ao lusismo, non? Que comentou Gabriel, e tamén lle ouvín a exposición, a presentación de onte, tanto a el como a Enrique. Bueno, non sei se foi onte, pero eu vina onte en vídeo, non? Pola cual vos parabenizo, porque gostei moito das dúas, e no básico eu concordo bastante tanto co que dixeron Xoán como co que dixo Enrique, non? En relación ao reintegracionismo e en relación ás cuestións da norma e do purismo que comentaron hoxe, non? Só que Enrique fixo aí referencia a que o reintegracionismo, a que unha das razóns polas quais se podía falar de unha certa aproximación ou de polo menos da posibilidade de realizar hoxe en día reflexións conxuntas, non?, entre o reintegracionismo e o autonomismo, é que o reintegracionismo tiña mudado moito, non?, nas últimas décadas. E eu eso non o vexo tanto así, quero dicir, eu penso que o reintegracionismo continúa tendo prácticamente desde que se constituíu como movimento, inclusive desde antes, non?, desde a famosa carta de Rodríguez Lapa, continúa tendo un mesmo obxectivo, non?, que é confluir completamente, polo menos nos usos escritos, co portugués, quer dicir, utilizar o portugués como norma culta de referencia para as falas galegas, mas sí que houbo unha mudanza que penso que é común a unha mudanza que se produciu tamén en moitas orientacións ideolóxicas e moitas orientacións sociais de todo tipo, que é de comprender ou de tentar comprender mellor as posicións contrarias, non? Eu penso que hoxe en día no reintegracionismo enténdese mellor que nos anos 80, en que o conflito estaba aínda a ferver, compréndese mellor pois quais poden ser as motivacións profundas para que un sector da cultura galega pois decida ou pense que é interesante que o galego se constitúa en lingua independente e que, por tanto, teña un padrón independente do portugués. Isto eu penso que nos anos 80 ou 90 non se comprendía tan ben como hoxe. Hoxe existe un esforzo por comprender iso. E penso que ese esforzo tamén se realizou do lado do autonomismo en relación ao reintegracionismo. Entón, hoxe en día, pois sí hai un grupo de persoas a un lado e outro cos cuais é fácil ter conversas agradabeis sobre esta cuestión da normativa, non? En relación ao purismo de que falou Gabriel, eu a verdade é que non me revexo nada nesa caracterización que Gabriel fai do reintegracionismo como, digamos, como a expresión máis nítida do purismo, que non é a primeira vez que o ouzo, non? Moitas veces o reintegracionismo ten sido caracterizado como excesivamente purista. E eu, a verdade é que nen eu, e penso que moitas persoas que compartillan esta visón da lingua comigo, non nos revemos, inclusive moitas veces brincamos co purismo dos outros, non? E nós non nos revemos como, non nos vemos como puristas, nin vemos nen sequer que teñamos unha obsesión ortográfica grande, nin que teñamos unha obsesión por vincularnos a un pasado perdido, nin á Idade Media, nin nada diso, non? Máis ben é un practicismo o que temos, non? O que pretende o reintegracionismo é digamos que a obsesión, se houvese algunha obsesión sería diluir o máximo posible a fronteira coas outras variantes, coas outras variedades do galego portugués no mundo, e para iso o recurso máis fácil é eliminar, en primeiro lugar, as barreiras ortográficas, porque as barreiras ortográficas son as que impeden que, ao final, ou son as que primeiramente impeden que as persoas galegas, por exemplo, podan acceder a recursos xerados na lusofonía que poderían fortalecer o propio galego, non? É evidente que se as persoas na Galiza hoxe en día usan a palabra carballo na oralidade, mas esa palabra é escrita de maneira diferente na Galiza e no resto dos países de lingua histórica galego-portuguesa, pois non van consultar dicionarios xerados neses países, non? Porque está escrito con outra ortografía e simplemente van identificar a palabra como escrita noutra lingua, non? Entón, digamos que o obxectivo do reintegracionismo é diluir iso, mas non ten un fetiche especial coa ortografía, nen co pasado, nen nada polo estilo, non? Tal vez no pasado se teñan utilizado argumentos e contraargumentos nese debate tan fervoroso que había coa posición contraria, pois relacionados coa pureza ou relacionados coa recuperación de un pasado histórico perdido, mas paréceme que eran máis propagandísticos que outra cousa, non? Eu penso que o obxectivo do reintegracionismo sempre foi e continúa a ser, sobre todo, confluir co mundo de lingua portuguesa por unha cuestión práctica, digamos, por un proteccionismo tal vez non autoritarista, non? Eu definiría así. Penso que era Eduardo Dioclecio, penso que se chamaba, que a intervención que fixo no outro día, fixo unha puxo de exemplo, ou utilizou este programa que se emite na televisión galega, que se chama Digo Cho Eu, para por un exemplo de como un discurso que continúa a ser moi prescriptivista en termos normativos, hoxe en día estaba utilizando outras formas de comunicar, digamos así, unhas formas de comunicar máis amáveis, non? E o reintegracionismo o que fixo foi avanzarse a esas formas de comunicar máis amáveis, porque non necesita ter un discurso tan autoritario ou tan prescriptivista, non? Non necesita, por exemplo, dicer hai que usar esta palabra en galego porque é así, porque é a nosa, porque é así que sempre se dixo, ou porque é a xenuína, ou porque sería a que representa o galego de cualidade, senón que simplemente se di que esa palabra convén usala así para comunicar con máis persoas, non? Mas non hai un motivo historicista, nin un motivo purista atrás desa mensaxe do reintegracionismo, non? O reintegracionismo simplemente utiliza o poder de atracción que ten ampliar a comunidade de falantes, ampliar a comunidade comunicativa para atrair as persoas a un uso máis xenuíno do galego, non? Bon, eu simplemente quero acabar dicendo que quen ten, teño dúas fillas agora mesmo, e quen ten fillos, eu penso que notaría moito máis, ou multiplícanse, digamos, os problemas que ten á hora de relacionarse coa súa lingua, porque, obviamente, nós que estamos preocupados polo futuro da nosa lingua, queremos transmitilo na familia e queremos que continúe sendo a nosa lingua familiar, non? E unha cousa que me acontece a min coas miñas fillas e que penso que lle acontece a todas as persoas que teñen fillos que viven en torno de min e que queren manter o galego, é que hoxe en día o portugués é a mellor maneira de protexer o propio estándar oficial que tanto lle custa preservarse a través dos instrumentos que hoxe en día ten na Galiza, non? Eu por exemplo, estes días estou ouvindo moito coa miña filla unha canzón en que se chama Pulguiña Teimosa, non? Que é no portugués de Portugal, en que usan certas palabras, como por exemplo, cozar, que se usaba na miña casa na miña infancia, non sei se alguén ten esa experiencia de ouvir esa palabra, ou comichón, non? Que hoxe en día sería imposible, ou polo menos pola miña experiencia, sería imposible de ouvir na Galiza, non? En vez de cozar sería en vez de rascarse, non? Que é o que usan as persoas que falan galego tamén no noso entorno, e comichón sería en vez de picor, non? Que tamén é picor é a palabra que se usa entre as persoas que falan galego no noso entorno, non? Digamos que estas palabras para min, podería por moitos outros exemplos de moitos outros textos, non? Mas para min representan neste caso o galego máis xenuíno, ou o galego de máis cualidade, non? Ou o galego que máis hai que protexer porque é o diferente do castellano, mas non vexo hoxe en día posibilidade de o facer se non é a través do recurso ao portugués. Neste caso, ouvindo canzóns portuguesas infantís en que iso aparece. Non digo que a solución das persoas que queremos transmitir o galego como lingua familiar sexa única e exclusivamente ouvir canzóns portuguesas, non? Mas significa un reforzo importante para moitísimas palabras que o estándar do galego oficial tentou protexer ao longo de 40 anos, mas que é evidente que non conseguiu. Non digo tampouco que non teña habido avances do estándar oficial e que non teña conseguido certo estatus ao longo de todos estes anos. Tal vez sí, non? Mas é evidente, por exemplo, no meu entorno familiar, que poucas persoas, por exemplo, usan palabras como vermello ou palabras, estou falando de palabras de moito uso ou moito habituais nun ámbito doméstico, non? Entón, para reforzo desas palabras, hoxe en día a comunidade de falantes de galego que quer transmitir a lingua precisa tamén do reforzo portugués. E esa creo que é a única obsesión, é unha obsesión moi práctica do mundo reintegracionista, non? Non é un purismo polo purismo, nin é un esencialismo historicista polo puro facto de o ser, non? Só iso. Grazas, Eduardo. Gabriel, supoño que Quique tamén queredes... Sí, eu quería agradecer en primeiro lugar a Eduardo que me ilustrase con un pouco o que nos ilustrase, digamos, coa súa visión do reintegracionismo actual, de cales son un pouco os tropos, os ideoloxemas, digamos, do reintegracionismo de hoxe, non? Como esta sesión se está grabando, non? E vai estar dispoñible, entendo eu, a todos aqueles que a queiramos ver, pois a intervención de Eduardo vai ser moi ilustrativa. A min personalmente vaime axudar, e quero lle dar as grazas novamente, porque despois de tratar a cuestión do purismo na norma oficial, pois teño pendente un tratamento do purismo no reintegracionismo barra lusismo desde o comezo ata hoxe, non? Pero precisamente como esta sesión se está grabando, eu anotei, e creo que escoitei ben que dixo Eduardo, un uso máis xenuíno. Xenuíno do galego. Esa é unha afirmación purista, de libro, de libro. Tamén dixo un uso de máis cualidade, a lingua de cualidade que agora está tan de moda, eso é purismo 150%. Vamos, é que non hai, é incuestionable, non? Polo tanto, eu creo que sí que hai unhas formas máis amábeis, como decía Eduardo, como de algunha maneira Enrique Monteagudo suxeriu, e eu congratúlome de que haxa un diálogo entre as elites, porque este é un diálogo de elites, non é un diálogo de persoas, son as elites do mundo oficial galego, do mundo reintegracionista e dos outros mundos, non? O mito da comunicación máis ampla dos millóns de falantes, bueno, eso é un mito, en primeiro lugar, eso está estudado, por exemplo, para o español, moito, o nacionalismo lingüístico, unha ideoloxía destructiva, verdade? Pois aí trátase Moreno Cabrera xa tratou ese tema para o español, que se pode aplicar ao portugués, o tema de que, bueno, de que vamos a comunicarnos con non sei cantos centos de millóns de falantes, non? O portugués como norma culta para o galego. Cal portugués? A min gustaríame que alguén me contestase, non sei se Eduardo ou algún reintegracionista que me contestase. Cal portugués? Porque eu isto pregunteino varias veces. O portugués de Portugal ou o portugués de Brasil ou se cadra o portugués de Cabo Verde? Cal é o portugués que o reintegracionismo quere tomar de modelo para o galego ou co que quere que converxa o galego, non? É fácil brincar co purismo do outro. Entón eu entendo que o reintegracionismo brinque co purismo do ILGA e da academia, porque, bueno, é ademais o máis notorio por difusión social, pero o purismo reintegracionista é moi evidente, non? Diluir as fronteiras, eh? A min chámame a atención tamén esta cuestión porque eu nunha sesión anterior, a verdade é que lamento non poder ter seguido todas as sesións, isto coincídeme co horario de clases e reunións, o horario americano, que son 7 horas máis tarde, no? máis cedo, perdón. Pero sí que escoitei a sesión sobre o portugués e como brasileiros e portugueses admitían que a separación lingüística entre Brasil e Portugal, lingüisticamente, está case completada. Separación. Entón, non entendo, é absolutamente inconsistente pretender agora producir unha converxencia desde Galicia mentres Portugal e Brasil prácticamente remataron a súa separación, a súa independencia lingüística. E pronto anunciarán, non sei se será unha, dúas ou tres décadas, que son linguas diferentes. Renunciaron Portugal e Brasil a teren unha lingua internacional común. E o reintegracionismo galego quere <laughs> abandeirar esa lingua internacional común. Realmente paréceme que hai moitas inconsistencias que me gustaría que algún día pois alguén me explicase, pero creo que estamos falando de discursos, estamos falando de elites, pero non estamos falando dos falantes reais, concretos, non estamos falando dos retos que ten manter incrementar o número de galegofalantes e o estándar. Eu creo que o binormativismo, o trinormativismo, en fin, ese tipo de cousas, eu creo que eso temos que acreditar que é un tema superado. É un tema superado, non creo que beneficie demasiado. Sí aprender portugués, por suposto, que sexa unha lingua que se aprenda nas escolas, da mesma maneira que se aprende inglés ou que se aprende francés. Por suposto que as televisións portuguesas, brasileiras, todos os países da lusofonía se poidan ver en Galicia nun mundo digital como o actual. Pero eu desa visión do mito da comunicación ampla, de diluir as fronteiras, creo que é puro discurso, que non hai sustancia concreta real ningunha. E, bueno, sinto ser así de polémico, pero realmente desde fora e sen estar atado polas dependencias de relacións entre grupos, eu vexo moi claro este tema, non? Ben, creo que de algún xeito estamos anticipando a algúns dos temas que imos ter que poderemos debater e escoitar na última das sesións deste simposio. Xa aproveito para anunciar que será o día 3 de marzo ás 5 da tarde, ás 5 da tarde, hora de Santiago de Compostela, non de Non de e non ás 7 como viña sendo habitual estes encontros. Non sei se Quique quere intervir, despois Eduardo, teríamos que ir concluindo porque estamos pasando xa amplamente, non, da hora que tiñamos marcada. Enrique. Moitas grazas. Sí, eu creo que estamos adiantando un pouco o debate que se prevé na mesa redonda. De todas maneiras, como pasa moitas veces nestes casos, ao final é cando empezan a sair as cuestións, chegas aí a tocar en oso, saen as cuestións que estaban aí latentes, non? Hai moitas sobre a mesa e eu non quero prolongar isto demasiado. Eu tamén agradezo a intervención de Eduardo, que creo que vai un pouco na liña do que, bueno, máis ou menos do que comentara eu previamente, non? Creo que hai un diálogo un diálogo en marcha e que é un diálogo que non sería positivo pechar. É dicir, eu creo que aquí hai unha posibilidade de falar, de entenderse, de aclararse e de aprender, porque eu volvo ao que dicía antes, non creo que ningún de nós teña a verdade absoluta e creo que o que nos ensinou a experiencia é que paga a pena máis falar, comprender as razóns do outro que non pechar a porta. Gabriel di que é un diálogo entre elites, pero a min a veces sóame o das elites, sóame aquela cousa que se dicía nos partidos marxistas de que era un partido pequeno burgués. Bueno, a ver, todos os dirixentes e todos os intelectuais de todas as cores ideolóxicas, basicamente, foron pequeno burgués. Algúns foron aristócratas, pero a maior parte foron pequenos burgueses. É dicir, este debate é un debate no que vai participar a xente que lle interesa, que ten unha certa formación e que ten unhas certas preocupacións, e é así, non vai ser de outra maneira. Que nese debate non perdamos de vista os intereses da maioría da sociedade a que supostamente nos interesa beneficiar, a que nos interesa que se aproveite, que se beneficie das propostas que poñemos sobre a mesa, é evidente, pero non vai deixar de ser. Eu non acepto esa especie de descalificación implícita na que se oculta debaixo de isto é un debate de elites. Sí, é un debate de xente que sabe disto, que se preocupa por isto. E eu creo que é un debate que paga a pena. E creo que agora estamos nunha hora un pouco xa imposible, somos moi frikis desto, somos capaces de estar toda a noite, pero creo que o sensato, pois, en fin, como ademais temos a sorte de ter un debate previsto, pois, para a semana que vén, pois, eu pola miña parte, bueno, felicítome de que saíse, agradezo moito a todas as persoas que interviñeron, que fixeron que posible que saíse, e emprázome para o vindeiro día 3 para seguir coa discusión. Eduardo, tes a palabra pedida? Sí, ben, mas un pouco como acabades de dicer, pois é mellor esperar o día 3. Simplemente aquí, como preguntou Gabriel directamente que portugués, non? Eu penso que tampouco é unha cousa que teñamos que resolver exactamente agora, non? Onte, insisto, porque vin o vídeo onte, non sei cando falaron Enrique e cando falastes tú e Enrique, mas onte vin o voso vídeo e Enrique ten aí tiña aí unha proposta moi interesante de oficializar a lingua portuguesa, non? De dar algún carácter oficial á lingua portuguesa, que a min polo menos satisfaríame bastante, non? Mas cando nos falamos de oficialización da lingua portuguesa, penso que non temos por que concretizala, nen sabemos como se podería concretizar nun código ortográfico e morfolóxico ao estilo das normas ortográficas e morfolóxicas do Instituto da Lingua Galega actuais, non? Iso penso que non o temos que facer agora. Primeiro temos que definir o estándar ou o modelo que queremos, non? E depois xa nos ocuparíamos desas cuestións. Mas en principio eu entendo que se algún día se chegase a oficializar o portugués, tería que ser un portugués moi amplo, que abranxese a variedade ou variedades portuguesas, que abranxese a variedade ou variedades brasileiras e que tamén fose un portugués en proceso de desestandarización, que tamén se falou moito neste simposio sobre iso, que. recollese a tradición de escrita en portugués ou escrita con ortografía portuguesa que ten o reintegracionismo desde hai 40 anos exactos, ademais, desde 81, non? Quer dizer, ten aí unha tradición de galeguización do portugués, quer dizer, pártese do portugués, mas vaise galeguizando un pouco como o actual Bokmål da Noruega, non? Quer dizer, é unha resposta así que non é resposta realmente, non? É unha resposta que abre moitas posibilidades, mas que entendo que non é o momento até que chegue, si chega esa posibilidade. Ben, como vos dicía, imos un pouco excedidos de tempo. En todo caso, si os relatores de hoxe queren tomar a palabra para brevemente redondear as súas intervencións ou... Sí, Gabriel. Ben, eu a verdade é que un pouco xa dixen un pouco creo que as cousas que tiña pendentes. Quero agradecer novamente ao comité organizador, ao Instituto da Lingua, ao seu organizador principal que está do outro lado da cámara por convidarme aquí. Quero agradecer a todas as persoas que interviñeron e acoller un pouco as miñas opinións que pretendieron en boa medida abrir o debate, porque creo que ás veces o debate se mantén no terreo do políticamente correcto e do que son. Eu sí que creo na teoría das elites, aínda que non ten por que ser esta o marco teórico de outras persoas, pero creo que todos temos que aprender de todos, desde logo aprender a escoitar, pero tamén aprender a chamarlle as cousas polo seu nome, non? Entón, bueno, nada máis, moitas grazas e nada, ata outra. Enrique. Sí, eu tamén limito ás grazas, xa o dixen antes, creo que está ben que se saquen, vamos, que teñamos liberdade para expresarnos e para dicir as cousas con claridade. Eu creo que, como se está demostrando ademais aquí, non hai ningunha contradición en opinar de unha forma clara e mesmo rotunda, con manter un diálogo, pois, constructivo. Alégrome moito de que esta cuestión saíse hoxe. Creo que foi unha sesión moi interesante, polo menos para min. Xa sei que eu son un friki, como moitos de vós, destas cousas, pero para min foi moi interesante, moi positiva, e seguiremos falando para o próximo día. Moitas grazas. Ben, pois moi ben, imos daquela ir pechando esta sesión. Eu quero, bueno, reiterar os agradecementos aos relatores pola súa intervención, polas súas presentacións colgadas nas canles de YouTube, non? E polas súas intervencións hoxe, tamén ás persoas que interviñeron activamente neste debate, sempre apaixonante, tamén ás persoas que escoitaron sen intervir, e sen máis, bueno, emprázovos a todos para o día 3 de marzo ás 5 da tarde para asistirdes a unha mesa redonda sobre a estandarización do galego, problemas e desafíos, na que participarán Xosé Luis Regueira, que interveu neste debate, nesta sesión, Eduardo Maragoto, que tamén interveu, non? E Fernando Ramallo, que vin que andaba por aí, intervino fugazmente, porque tuvo un momento conectada á cámara, e a quen saúdo tamén hasta o próximo día 3. Ben, sen máis, pois, como se di na televisión, despedimos a conexión e vémonos o día 3 de marzo ás 5 da tarde. Veña, un saúdo a todos e boa tarde. Grazas a todos.